Fai uns meses para aquí, pois isto está cambiando moitísimo, estamos perdendo moitísimos cartos, nós temos que pagar, a nós non nos pagan, tardan en pagarnos, páganos mal, nós a fin de mes temos que estar pagando todo o que hai que consumir, porque a nós cobranos todos os días. Neste momento estamos producindo por debaixo do coste, isto é insoportable, é o único negocio neste país donde por encima de non ganar cartos lle temos que pôr pasta encima todos os meses. Entonces, eso nos leva a unha situación límite que nos leva a pechar sin outro remedio se o goberno non entra a facer algún tipo de maniobra que nós creemos que é o principal que ten que ser é a aposta dun precio mínimo que cubra os nosos costos. Unha participación totalmente masiva porque a situación é de quiebra das explotacións, non? Nós vamos a apoiar todo o que faga o sindicato ainda que creamos que está mal. Desde o principio está mal, porque non podemos abandonar esta forza aquí. E para abrir a porta, se queren abrir, ábrena. Se piden para abrirla, ábrena. E a que se xunte, joder, unha vez. E somos unha asociación de gandeiros para defender o precio do leite na valla. E os sindicatos poden existir, pero ten que ocupar a súa posición. Pero é que tal cual, por a supervivencia do sector. Cuidado. Ramón, grava. Hai algún escrito por aí que nos diga que non podemos circular? Hai algún? Eu teño carné de conducir, teño permiso de circulación, teño documentación, teño seguro, non podo circular. Quen me proíba a mí circular? Quen é o que me proíba a mí circular? A ver, quen é o que me proíba a mí? Que autoridade? Tiñamos solicitado permiso, autorización gobernativa para sair con tractores, o cal non entendemos este cambio de prohibición de sair cos tractores. Isto non é ningunha axuda, o sea, a min que me adelanten o que é meu, para mí non é ningunha axuda. Se queren axudar o sector, ten que inyectar pasta no sector, como están inyectando noutros sectores. A min que eu teña que ir negociar o que vou a cobrar no mes de noviembre e me podan adelantar, tendo que pasar por unha notaría, pagando uns gastos e pagando unha serie de cousas, iso para mí non é unha solución, porque se o problema o teño agora, vou ter en novembro mesmo. Sinvergüenzas! Se non morremos os fillos a fala, me cago en Dios. Me cago en Dios, vaya, pero como saco o tractor para fora, se pille por diante, a ti levo chulo. Venga, fuera! Arriba! Venga, marchen! Está claro que os labregos e labregas deste país non estamos dispostos a rendir a calquera precio. E aquí estamos, e esta é a nosa leita, e habemos de continuar hasta que consigamos vivir de noso traballo. Eu a miña explotación, eu teño dúas fillas e as miñas fillas queren seguir na explotación. De feito, mañán teño unha carta para entregar ao presidente da Xunta ali na Xunta, de paso que vimos a facer a cadea humana. Realmente vos ibades a salir con tractores, non? Vamos a salir con tractores aos supermercados, concentrarse entre os supermercados. Están cas
están que puxeron os antidisturbios diante, para non deixar salir.